En Galegos no Mundo viaxamos onde faga falta. Ali onde hai un galego, chegamos nós. Acompáñanos nesta viaxe polo mundo. Pois mira, chegastes no día máis frío que eu recordo desde que levo aquí. 35 anos, tú. Bueno, cruzar foi a primeira cousa que eu aprendi na miña xefa, que o primeiro día que cheguei á oficina baixou comigo a rúa para enseñarme a cruzar no Cairo. Entón, por exemplo, ti podes facer este xesto que quere dicir que vayan máis despacio. A chave inglesa non é inglesa. A chave inglesa, igual que a chave fixa, son invencións suecas. Isto é unha escultura ao seso en Amsterdam. Está pegado aquí á catedral. Pero sí que me gustaría, cando volva, levar esta bicicleta. Vamos falar con un señor que vende vacas. O iets vragen ni hoy, ich befehl liter meer tu a goeie gaan. Galegos no Mundo, bienvenidos a Panamá. Galegos no Mundo. Seja bem-vindo a Salvador, Bahía. Gallegos del Mundo, desde Argentina, Caminito. Para todos un saludo enorme desde el corazón. Estou disposto a saudar a toda a xente de Ourense e que nunca fomos estadounidenses, galegos emigrantes de pura cepa, que me reta a min, improvisando. Galegos no Mundo, bem-vindo a Ipanema. Welcome to Paris. Galegos no Mundo. Galegos no Porto, bem-vindo ao mundo. Benvenuti alla Garbatella. Galegos no Mundo, por Londres. Temos 25 tabiróns puntas negras, un chamase Guillerme, como o meu sobriño, unha Carolina, e o resto son nomes turcos que son bastante difíciles de pronunciar. Galegos no Mundo, welcome to Istanbul and spend all your money. Aquí tenemos a Silvia e tal, que busca marido. Si vides a Berlín, por favor, non pintedes no muro. Outra señora gallega me dou traballo no hotel, que un día preguntei a esa boa señora como eu lle podería pagar o que ela fixo por min. E dixo ela, facendo o que eu fixen por ti para outro gallejo. Esta que está aquí, esta é a típica salchicha de Frankfurt. Esta salía como na fábrica que nos traballábamos, salía como os churros. É a ovella que compran para sacrificala despois do Ramadán. Mustafa. Momentos así son para guardar no recordo para sempre. O cocido de hoxe ten un unto de María. Bueno, de María non de porco. Ademais veñen, ademais de gravar, me traen uns cuantos pimentos de padrón e quedo encantado. Un saludo para Galicia. Bienvenidos a Río de Janeiro, Brasil. En calquera sitio que podas imaginar hai un galego para amosalo. Galegos no Mundo, para vivilo e para sentilo.